Excelentísimas e ilustrísimas autoridades, señoras y señores, como presidente de Nueva Economía Forum, tengo el placer de darles de nuevo la bienvenida a la Tribuna Galicia del Forum Europa, que organizamos desde hoy con la estimable colaboración del Grupo Sabadell, que, como saben ustedes, integra la histórica marca del Banco Gallego y que está representada en la mesa hoy por don Pablo Junceda, director general para el noroeste del Banco Sabadell. Hoy tenemos el enorme placer de recibir como ponente de esta tribuna al alcalde de Pontevedra, don Miguel Anso Fernández, al que va a presentar el prestigioso abogado gallego don Nemesio Barça. La tribuna es suya. Don Nemesio. Hola, buen día. Me encomenda o Fórum hoxe a presentación de Miguel Anxo Fernández Lores, alcalde de Pontevedra, que eu recibo con sumo placer, mas que considero que é un trámite simplemente protocolario, porque Lores, que pasou toda a súa vida prácticamente en Pontevedra, a súa vida personal, familiar, política, profesional, pois é coñecido, trascendeu o seu coñecimento límites, fronteiras, incluso atlánticos para pasar a outras dimensións como pode ser América. Por iso levou, ademais, da súa mão sempre a esa fermosa cidade de Pontevedra. Fernández Lores naceu en Vilalonga, foi un neno normal, creo, teño entendido, na súa maneira, no seu comportamento, no seu crecimento, pero hai algos, unhas circunstancias que para min xa foron interesantes a hora de analizar o personaxe que agora estamos presentando. Que participou en todo tipo de xogos populares e incluso dunha miña propios dunha vila mariñeira, como era Vilalonga, xa na súa xuventude foi deportista. Especialmente, creo que lle deu a todo, pero especialmente fútbol e tenis, que era a súa pasión, e hoxe ten que sustituílo polo ping-pong. Esta circunstancia significa que era un home, como nos decimos, en Ourense dado, era un rapaz relacionado, era un rapaz sociable, porque o deporte e os xogos o que levan consigo é relacionarte coa xente. Precisamente esta relación é o que entendo tamén, ou esta maneira, este comportamento, este sentimento, entendo tamén que foi o que o levou máis adiante a convertirse, a iniciar e realizar estudos de medicina para servicio dunha sociedade, para servicio dos enfermos, porque Lores, o que pretendía, xa desde pequeno, era ser útil á sociedade. Levouno a ser depois médico de familia, co cual atendía todo tipo de enfermos, e penso que tamén foi este interés de servicio o que levou a dar salto á política. O salto á política de uno desde o seu convencimento de servicio á sociedade, de ser útil á sociedade, do seu compromiso coas clases populares. Por tanto, non buscou no salto á política cargos nin situacións de ventaxa, sino que o fizo desde nunha aposta realmente pois pouco útil naquel momento, como era o BNG, nunha cidade como Pontevedra, que sociolóxicamente é, ou era al menos, pois máis escorada á direita. No 1987, ele xa había sido concelleiro en outro concello, apresentouse ás eleccións por Pontevedra e conseguiu un escano, o seu. A partir de aí,
foi convencendo a unha sociedade cidadana de que o seu proxecto era un proxecto interesante. Foi convencendo e formando un equipo ao seu arredor que lle diron o desenrolo aquelas ideas que él tiña para presentarse como alcalde, como rector en Pontevedra, e foi ganando adeptos na sociedade, independientemente da ideoloxía política daqueles que o podan votar. Chegou a ter 10 concelleiros e obter a alcaldía, hoxe penso que ten 12. Todo isto conseguiu-no con tesón, teimosía, sin ceder nunca nas súas convicións. Non mudou o seu comportamento para obter mellores condicións ou mellores situacións no que significaba o concello ou nos electores que podían sacalo adiante. A equipa que formou foi interesante porque lle prestou todo o seu apoio e, ademais, porque tuvo como consecuencia, Lores é unha persona que escoita, que peneira as opiniones que se lle dan, que escolle aquelas que lle considera máis oportunas e que depois actúa. A equipa foi unha equipa cohesionada que lle deu estas posibilidades de axuda, de opinión e de levar adiante, sacar adiante o proxectado. Pontevedra tamén se convenceu dentro de o que significaba o cambio radical que estaba dando Lores, aquel cambio que nos levaba cosas tan simples como era a peonalización da cidade en contra mayoritariamente, que pasou en todas as cidades, non son Pontevedra, e depois, ao final, se convencen de que ter unha cidade sin coches, sin fumos, sin perigos nas calles, sin ruidos, unha cidade na cual podes utilizar as rúas para pasear, podes utilizar as rúas con seguridade, eso os convenceu, e os levou a votar mayoritariamente a labor que estaba realizando Lores. Naquel momento, Lores xa viña obtendo un xeneral reconocimiento a este seu planeamiento inteligente, urbano e viario. Por exemplo, vos podo decir que, por eso decía que había trascendido incluso continentes, Lores recibiu o Premio Nacional Pablo Tarso, otorgado por o Instituto Mexicano de Evaluación en alianza coa Universidade Pontificia de Salamanca, o Intermodes en Bruselas, a UNICEF declarou a Pontevedra concello amigo da infancia, e ademais defendeu en diversos foros o seu proxecto viario e peonil, o Metro Minuto, que foi incluso asumido polo Concello de París. Dicer, Lores pasou de atender durante moitos anos aos seus pacientes, a ser útil aos seus pacientes para ser útil aos cidadanos de Pontevedra. E Pontevedra pasou de ser unha boa vila a figurar no mapa do mundo, neste mundo civilizado, globalizado, nesta sociedade globalizada que vivemos, porque realmente o que trascende, o que debe trascender para significar algo no mapa, para significar algo no mundo, para non ser un magma unido por aí, é que o local, o particular, o singular, sexamos capaces de trasladalo para situarnos diferentes, aínda que sexa, nun mundo global. Bueno, pois, a ilusión e a teimosía e os proxectos de Lores e súa equipa que foron asumidos pola cidadanía de Pontevedra, todo isto, sen máis axuda que eles mesmos, Lores, equipa e cidadanía, conseguiron por a Pontevedra
no mundo. Eu a veces me pregunto, cuando vexo isto, que realmente é así, e si Galiza, que realmente somos irrelevantes política e económicamente, fósemos capaces, quixéramos, colocarnos tamén no mapa do mundo, non estaríamos no mapa do mundo, porque non estamos. Pero para estar non precisamos de Bruselas nin de Madrid. Para estar no mapa do mundo, Galiza precisa de si mesma, de nós mesmos. E se un día queremos estar, estaremos. E se non queremos, porque consideramos que estamos así adecuadamente, pois non estaremos. Agora, deixaremoslle aos nosos fillos e ás nosas fillas un país sin ilusión e sin proxecto propio. Por a súa parte, Lores e a maioría dos convenciños pontevedreses decidiron estar, ter a Pontevedra no mapa do mundo. O colocaron e entonces achegaron o propio singular para ese mundo e construíron para sí mesmos, porque están vivindo, e para os seus fillos e fillas, unha cidade ilusionada e con proxecto. Bueno, eu non sei se podo falar algo máis de Lores, podería falar moito máis, porque o que máis me chamou a atención a min cando o coñecín foi a súa capacidade e a súa coherencia. Unha virtude moi escasa entre os políticos e na política. Lores non mudou ningún ápice da súa maneira de pensar e de sentir en relación coa comunidade veciñal ou con Galiza desde que o elexiron por primeira vez alcalde até agora en que tuvo que, pelexando con moitos por manter esa idea súa, eses proxectos, moitas veces con xente moi encontrada, non mudou o seu sentimento político e de relación coa comunidade, coas clases populares, e tamén coas clases, porque a mín cando se fala de clases populares como diferenciada, é que as clases populares necesitan máis axuda, mas o vivir tranquilamente é tan bon para as clases populares como pode ser para as clases altas, que tamén teñen que disfrutar desas ventaxas que lle poden dar unha cidade. Lores é inteligente, imaginativo, teimudo, leal, constante, coherente e solidario, e sobre todo bon amigo. Bueno, un estratega importante que te dé cuidado, é un magnífico xogador de tute. Moitas gracias. A todos e a todas, en primeiro lugar, dalle grazas ao Foro por invitarme, ao Foro Europa, por invitarme a dar esta conferencia, e a todos ustedes, amigos e amigas, por estar hoxe aquí. Grazas tamén a Nemesio por as súas loubanzas, que eu creo que son excesivas, e pasando xa ao grau, preparei ou preparamos, porque hai unha cuestión que eu quero deixar moi clara e que eu creo que tamén quedou clara na presentación. Eu son un home de traballo colectivo, e cando falo de Pontevedra e de alcaldía de Pontevedra, a alcaldía é moito máis que o alcalde de Pontevedra. É un equipo que en algún momento a alguén lle pareceu mal, pero eu nomeino como Dream Team,
E, efectivamente, estou moi orgulloso de terme rodeado e de que me acompañen homens e mulleres que son, bueno, pues, do mellorciño, do meu punto de vista, que hai na política no país, non? Por lo tanto, preparamos entre todos, ou entre algúns, unha conferencia que ten, digamos, un título así un pouco extraño e longo, pero que eu creo que ao longo da propia conferencia se pode entender. Chamamos, ou dicimos, o proceso de toma de decisións estratégicas nun contexto socioeconómico e político de grande volatilidade. Sona ben, aparente, pero é unha cousa así como moi grande, non? Bien, pois para comenzar teño que decir que o ámbito que máis domino é a administración, que é un instrumento que, entre outras características, ten, destaca, mellor dito, pola súa lenta, pesada e moi limitada capacidade de reacción ante situacións cambiantes. Se, ademais, a esta característica se lle engade que os mandatos duran como moito 4 anos, ou que aumenta as dificultades para manter no tempo unha actividade de traballo, podo decir que coñezo e padezo as dificultades para adoptar decisións de carácter estratégico e, sobre todo, para mantelas e leválas a bo porto. Como alcalde e como goberno de Pontevedra, fomos quen de tomar este tipo de decisións estratégicas, mantelas e executalas. Creo que a miña presencia neste foro débese a este motivo e supoño tamén que o que se agarda de min é que dea algunhas das claves de como fixemos ou de como procedemos nestes 18 anos, 19, mellor dito, que levamos de goberno no Concello de Pontevedra. Como non coñezo tan de cerca o ámbito empresarial, do que hai aquí moitos representantes, supoño que terá e ten as súas dificultades, seguramente diferentes ás da administración, pero son dificultades ao fin e ao cabo. Voume centrar sobre todo na casuística, obviamente, e nos exemplos da administración, agardando que teñan, de alguna maneira, interese para todo o público aquí presente. E avanzo unha idea que creo fundamental. A toma de decisións estratégicas acertadas é fundamental para o éxito da xestión. A carencia dunha estrategia definida é o maior dos erros e leva de forma case segura ao fracaso. Como decía un gran comunicador, o Joseph Napolitan, a estrategia é para ganar e as tácticas para non perder. Destacando así a importancia da estrategia, no seu caso, como complexísimo campo da comunicación política, pero que estimo que é válida para calquera tipo de xestión pública ou privada. Unha vez resaltadas tanto as dificultades como a importancia trascendental que teñen as estratégicas, ou visto de outro xeito as decisións estratégicas que se adopten, imos adentrarnos no proceso para chegar á toma de decisións. O primeiro que temos que analizar, obviamente, valorar é o contexto social, económico e político, segundo os casos no que nos atopemos. Quedámonos coa idea da importancia dun bo diagnóstico do contexto que non podo, obviamente, desenvolver en todas as súas dimensións. E me vou a limitar a unha delas que considero primordial nestes tempos. Estamos nuns tempos de volatilidade, labilidade, dinamismo, de certo desorden cando menos, orden cambiante de incertidume que incluso foi definido como sociedade líquida, ás veces case gasosa, e de pensamento débil. Por lo tanto, lonxe quedaron os tempos da estabilidade, da consistencia, do estatismo, da previsibilidade e certezas. A profundidade e a velocidade dos cambios creo que non se lle escapan a ninguén, tanto en xeral como en calquer ámbito particular. Poñámonos hai 20 ou 25 anos e pensemos se alguén podería predicir que na actualidade China vai a camiño de ser a primeira potencia económica mundial, que un emporio como Lehman Brothers quebraría, que a democracia cristiana e italiana xa non existe,
que os partidos socialistas francés e grego case desapareceron xusto despois de ser mayoritarios ou que Galiza iría a quedarse sen caixa de fondos. En todo caso, cara á adopción de estrategias, o importante é constatar que estamos nunha fase de cambios acelerados e actuar en función desta situación. Quen fose capaz hai 20 ou 25 anos non de prever exactamente os feitos, o cal é imposible, senón de detectar as tendencias que estaban aflorando, estaría nunha situación infinitamente mellor para definir estrategias de grande éxito no futuro, ou sexa, na actualidade. A necesidade de adaptarse a esta situación volátil ten unhas consecuencias evidentes. Por un lado, a carencia de estrategias ben definidas que inspiren toda a nosa acción vai levarnos, con casi total seguridade, ao fracaso, cando menos a medio e longo prazo. Por outro lado, agarrarse con demasiada rixidez a unhas estrategias en base a que nos funcionaron no pasado, ben, pode expulsarnos do camiño do éxito a maior velocidade da que podíamos pensar. Ou visto de outro xeito, as reaccións tácticas de curto alcance, por brillantes que sexan, teñen unha eficacia moito máis limitada que noutras épocas pola cantidad de estímulos e situacións cambiantes que habría que atender. E tamén, por outro lado, traballar en base a estrategias rutineiras, por moi exitosas que foran no pasado, tampouco vale, dado que a variabilidade da situación pode facer desaparecer as ventaxes comparativas a grande velocidade. Alguén podría pensar, con razón, que estas dificultades que afloran é que non se pode negar que son moi reais nesta etapa histórica o reto de tomar decisións estratégicas acertadas é pouco menos que imposible. Pódese pensar que o equilibrio entre as boas estrategias que de por sí necesitan certa estabilidade e deben tender a manterse no tempo e a adaptación a unha situación tan cambiante resulta tremendamente inestável e case imposible de manexar. E non faltarían razóns para este pensamento negativo e pesimista, pero tamén é certo que polo camiño da desistencia, do abandono, non chegaremos a ningunha parte porque, ademais, no contexto actual, aquelo de Virxenciña que me quede como estou, non é unha opción válida nin en política nin na empresa. Así pois, deixarse arredar polas dificultades non é un camiño para quen pretende unha xestión exitosa e con perspectivas de futuro. E non me estou a referir á posibilidade de gañar eleccións ou ocupar gobernos e centros de decisión que entendo que nunca debería ser un fin en sí mesmo, senón a unha mellora efectiva da situación e abrir os camiños máis favorables cara ao futuro. Quedo sorprendido, a veces, e decepcionado, cando se nos di, por exemplo, mesmo por parte dos partidarios, que para que nos metemos na compostaxe, por exemplo, temerosos de que nos poida ter custos electorais. Cando sen facer nada efectivo, que hai moitos que fan eso, limitándose a facer que facemos sin meternos en posibles liadas, a nosa vitoria electoral semella ou yes semella cantada. Eu agradezolle que queiran que sigamos no goberno, pero teño que explicarlles que estamos para facer o que de verdade hai que facer, para tomar as decisións correctas e executalas. Nunca nos perdonaríamos seguir desperdiciando recursos e contaminando por un barato cálculo electoralista. A parte de ser un camiño que nas actuais circunstancias non conduza a ningún sitio. A parte de eso, non sei que cara lles vai quedar aos que se acobardaron co tratamento dos residuos e vanse a topar ahora que o van a ter que facer por imperativo legal, ou sexa, tarde, mal e arrastro. Creo que sempre, pero máis que nunca na actual situación, temos que afrontar o proceso de toma de decisións estratégicas cunha mentalidade e actitude radicalmente diferentes. Botando man do clásico, hai que facer da necesidade de virtude, ou do máis actual, as dificultades, que queda moi bonito, hai que velas como oportunidades. Avancemos, pois, nas pautas que hai que seguir para afrontar o proceso de toma de decisións estratégicas. E, en primeiro lugar, por moito que xa se ten avanzado, e avanzará no procesamento da información, no Big Data e noutras ferramentas cada vez máis potentes, o algoritmo que pretendía elaborar Leibniz, ou Leibniz, como queiran chamar, para
razoar correctamente. Quería elaborar un algoritmo para razoar correctamente e tomar decisións acertadas con ese algoritmo. Sigue sendo unha quimera porque ninguén conseguiu leválo adiante. Os factores humanos e as características personais influyen e seguirán influindo incluso entre facetas tan difíciles de obxectivar como son a intuición, a creatividade, a perseverancia ou a resistencia á contrariedade, que todos sabemos que existen estes factores, pero que ninguén logrou elaborar medidas obxectivas e, sobre todo, fáciles de manexar para a súa medición. Así pois, as persoas que conformen e traballen no proceso seguen a ser o factor máis importante tanto na súa valía e características personais como, sobre todo, na súa capacidade de formar equipo, de crear grupo, mantendo un san equilibrio entre compromiso e lealdade, por un lado, e o necesario espírito crítico e pensamento autónomo, por outro. O individualismo exacerbado, a competencia de egos, o amiguismo e o peloteo son os maiores enemigos dun grupo san traballando con obxectivo común. As persoas e os grupos son importantes, diría que decisivos, pero ainda así confiar todo á intuición dunha ou varias persoas é demasiado arriscado, incluso cando teñan acertado no pasado. E cando este non é o caso, cando non hai esa formación, experiencia previa, non é que sexa arriscada esa confianza, sino que directamente é unha temeridade. Para dirixir ou a dirixir un proxecto, unha institución ou unha empresa, debe vir aprendido previamente, con bagaxe, con background, os experimentos, con gaseosa, nunca con proxectos que afectan a dúcias, centos ou miles de persoas. Eu non son un experto en instrumentos máis ou menos estandarizados para afrontar o proceso de toma de decisións estratégicas, aínda que teño experiencia en tratar con eles. Sexan planos estratégicos, análisis DAFO, analistas, asesores ou asesorías varias, así como inquéritos. En xeral, sempre tiven a sensación de que se quedaban bastante atrás do que xa tiñamos avanzado sobre o tema en cuestión, cando o facíamos nos debates do noso grupo. Eu non estou en contra do uso desas ferramentas, considero que son interesantes, pero cando menos na nosa experiencia hai que ser conscientes dos seus límites, do que poden aportar e do que non poden aportar. Non se poden fiar os fundamentos das decisións estratégicas a esas aportacións e estudos, ou cando menos non se poden fiar en exclusiva. Teñen que ser confrontadas con outras aportacións. Poden ser unha axuda, ás veces unha boa axuda, pero estimo que nada máis. Unha das razóns das limitacións destes instrumentos consiste en que acaban recollendo evidencias e creo que cando as cousas xa son demasiado evidentes, chegase tarde. Pérdese a vantaxe da proactividade ou do liderado. En Pontevedra fixemos un plano estratégico e foi de moi escasa utilidade. Creo que ao igual que na maioría dos lugares. En Estocolmo, que estudamos hai pouco, decían que ali eran especialistas en facer estudos e planos, e máis estudos e máis planos, para chegar despois de moito tempo á mesma conclusión que xa se conocía de antemán. Pola contra, a aposta pola calidade urbana que fixemos en Pontevedra foi deseñada e executada polo meu equipo, sen ningún tipo de plano nin estudio estandarizado previo, só con ideas, pero cun análisis de tendencia de futuro completa e precisa, aínda hoxe, dúas décadas despois, non superada e que nos permiteu tomar as decisións correctas e colocar o noso modelo urbano como unha referencia internacional. Esa ou esta é a importancia da análise de tendencias que vou explicar de seguido, pero que antes quero referirme a un exemplo entre outros moitos que temos moi presente. Non? Hai pouco tempo estuvo Toni Puig, o Puig, este é de Puig, non? Que é o denominado gurú das cidades, o que foi estratega da Barcelona 92, estuvo en Pontevedra, e díxonos que Pontevedra lle parecía que hoxe unha cidade 4.0. Pero que teñamos coidado
que non se nos pase, que non nos pase como en Barcelona, despois do 92, ao mellor era porque non o contrataron el despois, non sei, eso, pero en principio dixo eso, que pensou Barcelona que o seu liderado estaba consolidado, freou o seu avance, durmeuse nos laureiros e foi perdendo terreo aceleradamente. Xa conocíamos o caso, pero que sirva tamén como demostración de que o estatismo non é un bo camiño. Imos, pois, coa análise de tendencias. Estamos nuns tempos no que a información resulta moi abundante, a veces excesiva e circula a enorme velocidade. Esa é a grande ventaxa que temos, pero esta abundancia de información hai que ordenala, filtrala, sistematizala, en definitiva hai que decantala para que poida servir de soporte funcional na toma de decisións. Pero non chega tampouco con decantala. O punto crítico consiste en analizar as tendencias existentes e valorar cal ten máis posibilidades de ser a máis consistente, a de mellor perspectiva de futuro e a que nos vai a permitir adiantarnos aos acontecimentos. En definitiva, a tendencia ou tendencias que nos van a fundamentar con solidez a toma de decisións estratégicas acertadas. A diferencia do que aparece en determinados libros e contextos, entendemos a análise de tendencias como unha ferramenta sutil, complexa, con moitos ingredientes de estimación e valoración. O mellor soporte, a mellor axuda para realizala é o coñecemento. Mellor dito, o bo coñecemento. O coñecemento de calidade, coa condición de que sexa independente, que non estea enfeudado con intereses concretos e particulares. Temos a sorte ou a desgraza, bueno, creo que a sorte, de que resulta a materia prima, entre comillas, máis barata nas nosas latitudes, non? En Galicia, casi gratis. Esta é unha das nosas ventaxas comparativas que temos, e dentro dese bo coñecemento que temos que aproveitar a fondo, a opinión senior, o toque senior, é absolutamente fundamental. Eu estou convencido de que en Galicia hai grandes especialistas de moitísimos temas e que eu creo que non se lles consulta. Non se lles pregunta as cousas. Andamos a outros temas. Un exemplo. Cando as asociacións do Centro Histórico no ano 99 aceptaron a súa penalización, non tiñamos ningún plano elaborado por profesionais do sector. Fixemos unha breve chamada telefónica a un grande experto sénior. E a súa resposta foi decisiva e foi desta maneira. Xa tendes o máis difícil, o acordo veciñal e comercial. Tirar pa diante, pois eu non coñezo ningún caso no que despois non houbera que facer modificación sobre o planeado. Nos aquelo chamábamos de proxecto dinámico. Dinámico. Nos preguntaban, como vai quedar eso? É dinámico. A idea estaba clara. Nos queríamos facer unha cidade para os veciños, para os seus habitantes. Recuperar o espacio público da cidade pos cidadáns, que é unha cousa sencillísima. Nos deron un premio en Dubai, un premio no Hábitat por eso. Digo, coño, pois é o que temos que facer todos, pero sei que non. Ben, volvemos ao que decía este señor. Se atendes o máis difícil. Ben, dice. Con sentido común, estou seguro de que ides ter que facer menos axustes que se vos elaboraran un plan. Os tempos, a decisión e a determinación, os tempos políticos, a decisión e a determinación, son máis importantes que a existencia do plan. E logo rematou dicindo, eu fixen moitos e casi todos quedaron no caixón. Entón, os funcionarios empezaron a preparar a operativa, puxeronse en práctica e aínda hoxe está funcionando axeitadamente. Problema brillantemente solucionado en 5 minutos. Gratis. É gratis. É unha bicoca, non? Botade contas da de recursos e tempo que nos aforrou esa opinión senior e independente. E pola contra, o maior perigo consiste no mal coñecemento, nas modas, nos lugares comuns, na capacidade que teñen certos sectores ou centros de irradiación e formación de opinión
tanto da opinión pública como da opinión especializada, que nos pode facer caer en erros perfectamente evitáveis porque xa son conocidos e que persisten como solucións de moda, aínda que xa haxa suficientes indicios e moitos casos claras evidencias de que son camiños que conducen ou poden conducir ao fracaso. A cantidade de recursos, esforzos e oportunidades perdidas por esta causa son enormes. Pon, por exemplo, os pelos de punta, escoitar a ver que se propoñen como solucións, por exemplo, en Madrid ou París, permitir entrar na cidade só as matrículas pares ou impares cada día para combater os episodios de elevada contaminación, cando xa hai máis de 20 anos que se demostrou un fracaso en Milán. Milán e en outros sitios. Home, comprar un coche de segunda man, barato, é moi fácil, cunha matrícula contraria que tens na casa, co cual xa estamos non duplicando, pero casi duplicando o parque móvil. Curiosamente, eses coches contaminan moitísimo máis cos anteriores. Inda por riba se estropean, co cual poden montar atascos, non? Pois a gran solución no século XXI é poñer matrículas pares e impares cando todo o mundo compra outro coche e montamos la liada. Por, é un exemplo, non? Ou o cobro por entrar na cidade, sistema custoso e discriminatorio que están a sopesar en Bilbao e en Barcelona neste momento para mellorar a fluidez do tráfico e limitar a contaminación cando está comprobado en Estocolmo, en Londres, en máis sitios que non resolve o problema. Ou seguir a defender e aumentar o déficit vía subvención ao transporte público pensando que eso redundará nun maior uso do transporte público e, sobre todo, na reducción do uso do vehículo privado cando nunca tal cousa ocorreu en ningún país. Ou a dinámica de medrar e medrar, de abrir máis e máis sucursais sen ningunha base científica sólida que levaron as caixas de aforros, case todas, entre elas as galegas, e que rematou acabando prácticamente con todas elas. Ou a máxima fraguista, cuiñista, e non só de Fraga de Cuiña, senón de que está estendida a outras forzas políticas e sectores sociais, de infraestructuras e máis infraestructuras, de comunicación e de dotacións, co Gallás, por exemplo, como exemplo máis claro, o Gallás, agora, hoxe lía na prensa que hai un edificio destinado a... non me digas, a ver, un outro edificio máis, algunha que outra autoestrada, o porto exterior sobredimensionados, portos exteriores, como máximos exponentes, malgastando recursos públicos escasos, que ben poderían ser o xérmolo de riqueza noutras áreas, como fixeron Irlanda, Gran Bretaña ou os países nórdicos. O país camiñando hai décadas xa cara ao deserto demográfico, e o único remedio son gallases e similares. Así nos vai. Temos sempre a mesma disputa coa Xunta e co Estado. Pedimos unha estrada dimensionada ás necesidades e de volta sempre nos veñen, tarde, moi tarde, con propostas para as medras, enormes e disfuncionais, e nos pedimoslle que se axusten ás necesidades previsibles e que as fagan nos plazos razonables. Non se gana nada, entendemos, co sobredimensionamento, infraestructuras, entendemos que deben ser as xustas e necesarias. Nunca se demostrou que o exceso e o sobredimensionamento aportasen nada positivo. Podría seguir co tranvía, co metro lixeiro, co metro convencional, co carril bus, carril bici, un longo, etc. Sabemos, porque está escrito, cando funcionan e cando non funcionan. Pero seguimos a demandar e a implantar estas infraestructuras en condicións desfavorables conducentes ao fracaso. Eu son galego e preocúpame Galiza por enriba de calquera outro ámbito político e social, non? E por iso son nacionalista e son do BNG. Creo neste país, nas súas posibilidades e potencialidades. Creo que somos quen os galegos, colectivamente, tanto como galegos e galegas, como no ámbito do BNG, de tomar as decisións estratégicas que nos permitan un futuro mellor. Unha desas decisións foi a elección de Ana Pontón, que está aquí presente hoxe, como portavoz nacional, que puido sorprender no seu momento. Pero creo que hoxe ninguén dubida que resultou unha decisión de presente e de futuro acertada, moi acertada. Calquera outra opción de carácter máis tacticista, e non digamos optar por Pablo Iglesias,
que hubo alguén que optou, que votaría por Pablo Iglesias, teria sido un erro estratégico descomunal, como se vai facendo máis evidente cada día que pasa. Esta mesma capacidade de adoptar decisións acertadas aprendendo do pasado e analizando as tendencias de futuro, agardo, estou seguro, que nos vai permitir facer avanzar o BNG sobre estas bases e principios sólidos, moi sólidos. Por un lado, abríndonos a todas as persoas que levan a Galicia na súa cabeza e no seu corazón, e por outro lado, evitando os cantos de serea tanto do oportunismo, do tacticismo ramplón, como do ideoloxismo principista e esterilizante. Pois ningún, nin o outro, nos van permitir no futuro ser un instrumento político, un minuto, un instrumento político útil para a nosa nación, para Galiza. E remato, non é porque viñera ela, xa remataba igual. Remato insistindo en dúas ideas xa apuntadas anteriormente. Creo que hai suficiente intelixencia colectiva no noso povo para chegar a adoptar decisións acertadas de futuro, pero estou seguro de que isto require unha condición fundamental. E esa condición é aprender de todo o mundo, absolutamente de todo o mundo, coa maior intensidade, pero mimetismo e solucións importadas acríticamente nunca, sexan importadas de Bruselas, sexan importadas de Madrid ou importadas de Barcelona. Temos que buscar as solucións e adoptar as decisións que Galiza necesita, non as que estean de moda noutros lugares. Sexan o europeísmo acrítico, despois de que a entrada na Unión Europea nos desmantelase o noso tecido productivo, sexa a totémica remunicipalización importada dun conflito sindical madrileño, é que ninguén demostrou seriamente a súa viabilidade legal, nin tan siquera a súa oportunidade, ou sexa a vacua consigna de independencia importada de Cataluña. Ou os erros sobre temas máis concretos dos que falei anteriormente. Castelao deixou escrito: nós temos fe no noso povo e moi logo o noso povo terá fe en nós. Se nos adicamos a copiar solucións e alternativas de xeito acrítico, estamos demostrando que non temos fe na capacidade e intelixencia do noso povo para criar solucións e adoptar decisións. Mal iremos por ese camiño. Eu teño fe na capacidade e potencialidade de Galiza. Cando non temos atrancos externos, somos quen de ser pioneiros e avanzados en calquera campo. E exemplos, entre outros, temos desde a investigación xenómica, a automoción, o viño, os modelos urbanos ou a construción naval, etc. Merecémonos un futuro mellor e estou convencido de que o podemos ter se adotamos as decisións estratégicas, acertadas, que guíen a nosa actuación futura. Bo día e moitas gracias. Muchas gracias al Gande por su intervención. Y empezamos con las preguntas. Yo sé que es difícil abreviar en las respuestas, pero le agradecería que hiciese un esfuerzo. Puede, naturalmente, aunque yo hable en castellano, entiendo perfectamente el galego, soy berciano y, por tanto, un poco de galego también soy. Así que usted hable en galego y yo le hago las preguntas en castellano porque no lo haría bien de otra manera. Jorge Antúnez dice: ¿por qué piensa usted que Feijóo no ha participado en la carrera de las primarias del Partido Popular cuando todo el mundo esperaba que lo hiciera? ¿Se cree usted la argumentación dada por él en el sentido de que tiene que quedarse en Galicia para cumplir su compromiso con los galegos? Bueno, eu estou
estou aquí como alcalde de Pontevedra, representante de un grupo moi potente, pero, bueno, e sobre cuestións así xenéricas non suelo opinar demasiado, ¿no? En todo caso, hombre, eu creo que Feijó, bueno, primeiro, eso de quedar aquí a cumprir os compromisos con Galicia, me preguntaría cales son, porque, a ver, si eu acabo de falar de posicionamento estratégico do país, a mí gustaríame saber cal é o posicionamento estratégico do goberno galego a respecto de como vai evolucionar este país no futuro. Eu creo que están detentando o poder, ocupando o poder, pero logo, pois, intentando amañar catro cousillas, pero realmente de plantexamento de futuro ningún. Sinceramente o digo, Non o digo porque sea do BNG e me caia mal Feijó, que non me cae mal ou peores outros, Non ten nada que ver con eso. A mí me preocupa que haxa unha línea seria de algo, non? Eu podo entender que se reduza, bueno, pues non sei, pues que hai que racionalizar o gasto na sanidade pública ou en certos servicios públicos, se pode racionalizar, pero, hombre, se aforras por aí, terías que ter unha prioridade en outros sectores. Digo, bueno, dedicamos á investigación e temos a maior investigación deste país dando conferencias por aí para poder pagar un becario. Estou falando de Carracedo, por meter un exemplo, que pues es que é impresentable un señor que é a máxima autoridade de xenómica no mundo e ten que andar mendigando un convenio con un concello para poder exercer a súa función. Donde está a Xunta de Galicia? Donde está a Xunta de Galicia acompañando o empresariado para internacionalizar o país ou para vender os nos? Donde está? Entón, eu creo que non se foi para lá porque iba a perder, sinceramente. Iba a levar unha castaña como a copa un pino. Entendes? Primeiro, porque o PP está moi mal a nivel de Estado, e segundo, porque dentro ten unha xaula de grilos para que nos entendamos, e digo, e logo, pois, dixo algo importante, e é que dixo, ao mellor no 2020 vou, dixo, se escapou eso, non sei en que radio, se escapou eso nunha radio, e ao final corrixeu, como dicendo, bueno, unha vez que se aclare todo isto que hai aí, ao mellor no 2020 me vou para lá, pero ahora mismo, vamos, sería de tontos cabezar o Partido Popular neste momento. E Feijó será o que caigas, pero tonto non é. Arturo Valenzuela, Arturo Valenzuela le pregunta si cree usted que el nuevo gobierno va a cumplir el calendario del Ejecutivo anterior para la construcción del AVE o nos encontramos ante un nuevo aplazamiento. ¿Qué le parece que Abel Caballero le haya reprochado al secretario general del PSDG, su sobrino Gonzalo, que no haya planteado la reivindicación al nuevo ministro de Fomento en su reunión del pasado lunes? A ver, eu do AVE xa non me creo absolutamente nada, non? Pois xa houve plazos, 2011, 15, 18, 19, 20, 21, e a mí gústame ser realista, non? Nos temos un tramo de alta velocidade entre Ourense e Santiago, é o único tramo de alta velocidade que hai en Galicia, teóricamente, de ancho europeo para correr a 350, que non sei se é necesario, pero, bueno, 350. O resto do que hai, primeiro, non existe, porque de Ourense a Zamora non temos AVE, temos un tren da Beira do Miño que me leva chuchuchu, e despois temos o Eixo Atlántico, que tamén quero decir aquí, o Eixo Atlántico é igual en todo o Eixo Atlántico, o existente, que Coruña, Vigo, pero é o mesmo Eixo Atlántico, un ancho europeo, compatible con mercadorías, de 200 e pico, nos en Pontevedra chamamos o tren de máis velocidade, porque é indiscutiblemente máis que o anterior, pero tampouco é de alta velocidade. Tampouco sería necesario, non a ver se nos entendemos. Entón, claro, a ese tren do Eixo Atlántico faltalle Ferrol, faltalle salir de Vigo hacia Portugal, xa o que lle falta. Pero, sobre todo, o que falta no AVE, é que se conecte coa meseta. Entón, que acaben a conexión coa meseta, xa. Ora, a mí me fai unha gracia terrible que de repente estes digan el 2019, calaos aquí non sin decir nada, retrasando sempre, e ora vai Feijó de campeón a decir, oiga, si se retrasa un mes, me cago na má. Dixe, pero vamos a ver, tío. Pero si, cantos anos levamos co tema do AVE este? A mí xa, eu me alevo eu 19 de alcalde, non dan acabado o AVE, dixe, es que de verdad. Logo, por eso eu son partidario de máis mandatos, porque un mandato, nin dous, nin tres, nin catro, nin cinco, arreglar nada. Fan falta moitos máis. Sobre todo se tens un proxeto
medianamente sensato, ¿no? Porque hay que ejecutarlo a largo tiempo. Por lo tanto, a mí me parece que hay que priorizar. El otro día estuve en una reunión de Eixo Atlántico y vinieron unos grandes expertos a hablar sobre Oavi y sobre los portos. Y después de escucharlos, por cierto, muy buenos expertos, un catedrático de la Universidad de Coruña y también o anterior presidente del Gobierno de Xunta, el señor González Laxe, hablando de los portos. Hicieron cosas interesantísimas, ¿no? Tanto como que, bueno, pues 80% de las mercadorías se mueven por los portos. El problema es que aquí tenemos 4 portos de interés general que entre los 4 tienen menos tráfico que Leixóes, algo pasará. Y luego resulta que dentro del país solamente el 20% se mueven por tren. Vale, entonces yo pregunté y dije, oye, mira, esto, todo esto que explicaste es muy bien, pero yo creo que hay que priorizar. Yo creo que o Eixo Atlántico tiene que priorizar, que tenemos que demandar de la Unión Europea, si somos un lobby de poder, somos un lobby de poder, tenemos que demandar cosas. ¿Y qué hay que demandar? No, a mí, yo creo que hay que demandar que a alta velocidad tenga que llegar de una puñetera vez a Galicia, ¿vale? Pero que no llegó ainda. O sea, ya digo, tenemos un tramo entre Ourense y Santiago, pero luego después no hay más. Tienen que llegar a Galicia, eso debe ser la prioridad fundamental. Y en segundo lugar, definir por dónde van a ir las mercadorías, porque ainda no sé por dónde van a ir las mercadorías, ni se va a haber mercadorías. ¿Y si las mercadorías pueden ir por la vía de AVE tradicional de ancho europeo? No. Pues un tránsito por otra. ¿Por el Eixo Atlántico pueden ir? Sí. Bien, pues si van por el Eixo Atlántico, tenemos que buscar una salida de Coruña para Lugo y otra salida de Vigo para Ourense, Monforte, Palencia, donde sea, pero esa es la prioridad. Y los países tenemos que demandar cosas razonables. Pero no podemos pedir miles de cosas. Luego no se ejecuta ninguna. Yo soy partidario de pedir lo que hay que pedir. Por lo tanto, que remate un AVE de una puñetera vez xa, y después a entrada de alta velocidad en Galicia, y luego que definan las mercadorías, que es donde nos xogamos a supervivencia del país, donde nos xogamos a competencia y a creación de puestos de trabajo. Y nadie fala de eso. Yo, este señor, experto de Coruño, dice, oye, pero no está definido el tema de las líneas de mercadorías. Dicho, no, porque no. Bueno, pues definámoslas nos. Vale. Seguimos con otras preguntas, si le parece bien. Le leo esta que dice, todos sabemos que quiere usted cerrar ENCE y el NOSA. ¿Cuál es su estrategia para los empleados que irán inevitablemente al paro y cuál es su proyecto para favorecer la implantación de empresas y generar empleo en Pontevedra? Bueno, este es un clásico, una pregunta clásica en todos los foros. Entonces, a esta pregunta podía contestarle de 14 maneras, pero me gusta más contestar de la siguiente manera. Dicen, a ver, vamos a enfocarla de otra forma. Yo quiero recuperar a ría de Pontevedra, ¿vale? Eso es lo que quiere el gobierno municipal de Pontevedra. Nos tenemos un espacio natural bestial, o meu ver más bonito que a ría de Vigo, porque son de Pontevedra, pero a ver, ¿a quién se imagina en la ría de Vigo plantar en este momento una empresa, una industria de enclave, botando fume, chairando y todo? ¿Quién se plantea semejante cosa? Nos queremos recuperar a bien. Las rías son espacios naturales únicos en el mundo. No puede haber otra. Yo no puedo inventar una ría. Puedo inventar donde poner una celulosa. Eso sí que yo puedo inventar. Hay sitios en este país que está desertizado, no caso de que fuera necesaria, que yo ya discutiría si es necesaria o no, pero no voy a entrar en ese tema. No caso de que fuera necesaria, tenemos, desgraciadamente, espacios desérticos donde poner una celulosa a punta pal. Eso cuesta cartos, hombre, claro. Claro que cuesta cartos. El otro día, en un debate que hubo en Pontevedra sobre esto con los empresarios, decía yo que eso me preguntara alguien de rúa, lo entendía. Que me preguntara un empresario, no. Porque, a ver, ¿es que hay algún empresario que le regalen terrenos para poner a sus empresas? ¿Es que hay algún empresario que le condonen o pago do canon de agua? O sea, celulosa se utiliza más do doble de agua que utilizan todos los concellos de arriba. El concello de Pontevedra paga 2,5 millones de canon de agua para hacer obras hidráulicas de la Xunta, que yo nunca he visto, sinceramente. Pero bueno, nos pagamos un canon de agua para hacer obras hidráulicas de la Xunta, que no sé dónde farán. Farán donde poidan o donde queiran. Y resulta que celulosas no pagan. O sea, cualquier empresario o matadero de Pontevedra, cualquier otra, paga 0,40 por metro cúbico. Los señores estos de celulosa utilizan 13 millones de metros cúbicos, con lo cual tenían que pagar entre 5 a 6 millones de euros todos los años de canon de agua para hacer obras hidráulicas, y resulta que se los condona
la Xunta, vale? Se los contona la Xunta. Así tamén son empresario eu. A mí que me den unha empresa, que me contona un canon de agua, que non me... E xa está. Dixo, oiga, mire, usted búsquese la vida. Porque ademais hai unha idea que é que... eu vou dar aquí un dato. Nos en Pontevedra están traballando neste momento 41.500 persoas. Neste momento, no, en Xaneiro, 41.500. É máis ou menos o 50% da población de Pontevedra. Traballando en Pontevedra. Vale? Bueno, en celulosas traballan 200. Máis algún camioneiro, que cada vez mayoritariamente son portugueses, non teño nada contra os portugueses. Claro, son portugueses. Quer dizer, non son de Pontevedra. Quer dizer, non, E traen eucaliptos a toda velocidade. Son un peligro, ademais, esses camións, porque veñen a toda velocidade, porque teñen que facer moitos viaxes, porque pagan mal. O eucalipto nos inzou todo o país de eucaliptos, tenemos incendios forestales por todos os lados, dixo, oiga, mire, esa non é a política, nin é o futuro que eu quero para este país. Polo tanto, xa absorberemos eses 200 postos de traballo, ou xa, perdón, aquí se cerraron empresas de 500 traballadores, bueno, e máis. Probablemente na administración pública estemos por encima dos 2.000 personas que se foron a la calle en Pontevedra neste tempo e nadie votou armas a cabeza. Bueno, non votaron armas a cabeza os mismos que votan armas a cabeza por producirlos. Claro, os postos de traballo son, de celulosa son la madre de todos os postos de traballo. O sea, solo hai postos de traballo en celulosa, os demais non traballan. Solo traballan os que están ali. E dixo, oiga, pois va a ser que non. Va a ser que eu quero unha ría limpia, unha ría que teña os usos que ten que ter a ría, desde o marisqueiro, o pesqueiro, o deporte nato, o lecer. Quero, me gustaría fazer unha gran playa urbana na cidade de Pontevedra. Bueno, se temos unha playa urbana na cidade de Pontevedra, quitamos o cheiro que temos ali, seríamos... iba a decir unha barbaridade, non digo, pero explotamos. Si teríamos que poñer, aí sí que teríamos que poñer cobrar por entrar, porque é verdad. Entón, claro, eso é unha rémora para a nosa cidade. Unha auténtica rémora para a nosa cidade. Alcalde, usted... E logo despois... Claro, isto non era para... No, eu non andaba buscando aplausos. Pero, pois, hai unha cuestión que tampouco se... A ver... Desde que eu estou no Concello de Pontevedra, todos os respetos para quen pregunta, home, cando eu entrei no Concello de Pontevedra tiñamos un polígono industrial que tiña algunhas vacas pastando, algunha tuxeira, algunhas cousas por ali, para ir a coller o fin. Non había nada. Bueno, hombre, hai postos de traballo na industria moitos máis dos que había. E nos queremos que veñan empresas a Pontevedra. Non vamos a querer que veñan empresas a Pontevedra. Ahora, que veñan a roubar, non. Ou que veñan a facerse de ouro a conta de contaminar, non. Vamos a ser sensatos, non? Absolutamente sensatos. Alcalde, usted ha hablado de la necesidad de varios mandatos para llevar a cabo un proyecto estratégico y Álvaro Fontella le pregunta, ¿va a presentarse usted como candidato a la alcaldía de Pontevedra dentro de un año? ¿Cree usted que el BNG está en buenas condiciones para afrontar los nuevos comicios en los diferentes concellos de Galicia o corre el riesgo de disolverse aún más? ¿Cree que la colaboración con las mareas y otras confluencias con Podemos ha resultado bien o tendría que volverse a plantear? También le preguntan si mantendría, si considera usted un error presentarse el PNG a las elecciones de 2015 perdiendo la marca. Mi madriña. Son moitas preguntas. Bueno, eu contestaré. A ver, bueno, eu que me vou a presentar, sí. Eso podo decir que sí, xa o teño decidido. Xa o fixen, botaronme bronca dentro do bloque, por decirlo antes de tempo. Pero eu son así espontáneo, me preguntaron, me tiraron así e me llevaron al huerto e dixen, pois sí que me presento. Vale. Primeiro porque me sinto con forzas e non con forzas, senón con ilusión para facer cousas. Temos, probablemente, desde o meu punto de vista, en Pontevedra o mellor está por vir. Fixemos moitas cousas, pero o mellor está por vir, porque está sentadas as bases de moitísimas cousas. E eu quero estar aí peleando, entre outras cousas, por conseguir que Celulosa se marche da ría, pero eso é máis complicado. Pero, bueno, seguiremos peleando por eso. Respecto ao do BNG, eu creo que o BNG nos últimos tempos deu un cambio absolutamente radical, de centrar exactamente a mensaxe, de preocuparse de si mesmo, de olvidarse duns cuantos. Eu non dixen aquí por casualidade lo de Pablo Iglesias, porque había algunha xente no BNG antes de que se marcharan
que eran partidarios que no nos diluíramos en las mareas y todo lo demás. Y dice, oiga, va a ser que no, ¿eh? Dice, va a ser que no, que eso es un bluff o no. Pero en todo caso, no estemos en nuestro propio camino. No estemos en nuestro propio camino. Y en algunos concellos nos irá de maravilla y en otros nos irá de menos maravilla. Pero en Seral, o Benegá está recobrando pulso. Está recobrando pulso. Y además, eu, sinceramente, creo que, eu o entendo así, pero non hai alternativa ao Benegá. E se non houbera un Benegá, había que inventarlo. Porque a forza política que ten... Claro, porque en todas estas cousas que falamos do que fixemos, eu tiña que haber incluído na conferencia unha cousa moi importante que é amor, moito amor. O sea, neste grupo municipal hai moito amor. A parte de moita capacidade de con máis tonto fai avións e máis, hai moito amor á terra, amor ao país e amor á cidade. E se non hai amor á terra e amor ao país e amor á cidade, non funciona absolutamente nada. Estamos detentando poder, saben, dudando se marchamos para Madrid ou nos quedamos, dicindo todo é moito máis importante. Dixen, mira, a mí o máis importante é que neste país, que é un país rico, absolutamente rico, porque ten enerxía, ten xente, ten traballadores, ten formación, tiene de todo absolutamente. Eu cando paso a raya para lá, cando vou ali á mezquita, que antes como para comer ali nun restaurante que me gusta moito, na mezquita con unha vaca cachena e tal, este é un detalle que non ten que ver, pero cando cruzo para lá, digo, tío, pero como é posible que este país sea máis rico que o meu? Digo, pero de que viven aquí? Dixo, oiga, e que nos estén metendo na cabeza que nós non somos quen de darlle de comer aos nosos fillos, e máis aos nosos netos, e máis aos que veñan de fora. Pero como é posible iso? Algo falla no tema. Algo falla no tema. Oxe decíamos que Fenosa hasta xa nin se chama Fenosa. A mí tampouco me importaba moito que se chamara Fenosa, porque era Iberdura, pero bueno, ahora xa nin Fenosa, ahora non sei como se chama. Aquí nos están facendo, eu sempre poño un exemplo que para min é o máis que topo. Madrid, Comunidade Autónoma de Madrid, 17% da población, ingresos, 40% dos ingresos del Estado. Dixo, como é posible iso? Será que estamos traballando todos para eles? O que pasa aquí? E logo despois, como son moi magnánimos, nos mandan dinero de vuelta. Pero nos fabricamos electricidade, mandámosla para o Estado, pagámosla máis cara que a eles, porque eles terían que pagar o transporte, polo menos. Nos non temos... O sea, a xente que me preguntou por celulosas e todo demais, por que non me pregunta, oiga, e por que as empresas de Pontevedra non teñen a electricidade máis barata? Coño, cas de Euskadi, cas de Barcelona, que non producen enerxía e así temos unha ventaxa comparativa e creamos moitísimos postos de trabajo. Non me pregunta por eso. Me pregunta porque hai unha celulosa que ten un consello de administración que le va moi ben e só me preguntan por eso. Dixo, pois, va a ser que non. Por lo tanto, non sei de que estaba falando. Yo creo que se la ha entendido perfectamente. Si le parece, pasamos a otra cosa. Tomás Fernández le pregunta, ¿qué valoración hace usted del caudillismo que despliega el alcalde de Vigo, que podría parecer que onubila a Pontevedra? ¿Cómo? ¿Onubila? Onubila. Bueno, eso no. A Pontevedra. ¿Cómo se lleva usted con el alcalde de Vigo? ¿Hay líneas de actuación conjunta entre los dos concellos? Miguel Martín, de Radio Vigo, dice, desde su experiencia de Pontevedra, ¿hay una comparación con el modelo de humanización de Vigo? ¿Considera usted que es acertado? ¿Sería este su modelo de ser usted el alcalde de Vigo? Bueno, a ver, eu, obviamente... non me meto en cuestións nin personais, nin políticas de outras forzas políticas e nin de outras cidades porque non é a miña competencia. Últimamente ando viaxando moitísimo polo mundo, por todos os continentes, ademais. Este ano estuvemos en Francia, estuvemos en México, estuvemos en Suecia, estuvemos en Portugal en varios sitios, no resto do Estado en varios sitios. Nos queda por ir a Brasil, nos invitaron ahora a Maputo, que está por lá abaixo en África, non sei se iremos ou non. Eu sempre digo, mire, nos vimos aquí a contar a nosa historia, o que fixemos, creemos que hai partes do que fixemos que é un tema transferible e aproveitable, hai líneas xerais de funcionamento,
de entender as cousas. Non temos un proxecto concreto, pero si temos unha idea de que nas cidades viven personas e as personas son personas e necesitan espacio, e o único sitio e o espacio que teñen as cidades é o espacio público, e polo tanto, ese espacio público non pode estar utilizado polos coches. Lo siento muchísimo, onte me chamaron da Coruña e me preguntaba, e digo, los coches que hacen? E dime, los coches, pues, a mí que me importa, de hecho, se lo como usted el coche. E se ten cinco, que fai? Teño un, teño dous, teño tres, teño cuatro, cinco, que? Dixo, oiga, usted ten un coche que é un vehículo privado, como se tivera un cabalo, unha vaca. Dixo, pues, arréglese como pueda con ella, pero a mí non me lo ponga delante de mi casa, en el espacio público, para que o meu fillo non poida salir a xogar, ou que le pise los callos. Entón, desde que hai coches, resulta que os coches teñen dereito a ocupar todo o espacio público. E enchemos as cidades de coches. Bueno, eu vou contando, predicando esas cosas polo mundo adiante, pero sempre digo que cada cidade ten que buscar o seu propio camino. Eso de cabeza, nin damos clases a nadie ni nada, por lo tanto non me vou a meter con o que fai o alcalde de Vigo, deixa de facer. En todo caso, as personas que dentro do BNG traballan en Vigo ou salgan elixidas ou non salgan, bueno, serán os que teñen que definir a política. Sinceramente teño que decirlo que me levo últimamente mellor co alcalde de Vigo que me levaba antes, e eu creo que ten que ver un pouco, pois probablemente, coa relación que temos na Diputación e con Carmela Silva, que é unha persona que desde o meu punto de vista, polo menos no que a min respeta, me respeta e eu a respeto a ela, e polo tanto chegamos a acordos. Eu creo que son acordos beneficiosos para moitas cousas, e iso tamén suavizou de alguna maneira os contactos que hai con Vigo. O meu interés con Vigo, que é unha cidade que quero moito e que pasei moito tempo aquí, e que de fins de semana e teño moitos amigos e todo demais, para mí eu quero o mellor para Vigo, ¿no? E que temos que buscar camiños conxuntos de traballar. Non ten sentido facer localismos, nin pelearse nin un nin outros, non? Temos que intentar pelear por conseguir o mellor, que o porto de Vigo sea un gran porto, que teña tráficos estupendos, que o de Marín tamén o teña, a ver, que nos chegue a velocidade máxima posible, que chegue nunha vez, bueno, moitísimas cousas. Eu non creo que logo, a respecto do que poida facer ou non na cidade, bueno, pois aí temos obviamente diferencias. Nós somos unha cidade con todos os respetos diferente, pero somos diferente a Vigo, a Coruña, a Santiago, a Ferrol, a Madrid, a Barcelona, etc. etc. Eu non conozco ninguna cidade como Pontevedra que llevo a facer. Pero, porque primeiro non a pode haber, porque Pontevedra é única. Pero, ademais, en certas cuestións, tampouco, porque, sinceramente, temos avanzado anos luz. Anos luz. Estamos a anos luz no que se refire a diseños urbanos, no que se refire a accesibilidade universal, no que se refire a autonomía das persoas na propia cidade, no que se refire a contaminación ambiental, a ruidos, a accidentes de tráfico, o que usted quere, non? Entón, non me fai falta, nin aspiro, eu non aspiro, nunca aspirei. Precisamente, unha das características do que nos fixemos foi dicir, oiga, mire usted, eu non quero ser ni como Vigo, ni como San Sebastián. Eu quero que Pontevedra, que é a leche, que está tapada, que está oculta polos coches, por outras cousas, pois destapala, vale? E facer que a xente este orgullosa da súa cidade. Que iso creo que o conseguimos en grande parte, non? E subirlle a paletilla, non? Aos cidadáns de Pontevedra, subirlle a paletilla. E ao mesmo tempo, se podemos subir aos galegos tamén, porque hai moitos galegos que lles encanta Pontevedra. Xerardo Fernández le pregunta ao señor alcalde se o Ayuntamiento de Pontevedra se considera con derecho a reclamar a Audasa, a concesionaria da autopista, el pago total del IBI, como ayer decidió el Concello de Vigo. E Ramón Alonso, de Asetranspo, le pregunta se debería ser gratuito el tramo de la AP9 Vigo-Pontevedra. Bueno, eu creo que isto se contesta globalmente, non? Eu creo que a autopista A9 é un eixo vertebrador de Galicia de tal importancia e trascendencia que non debería estar supeditado a este tipo de cuestións, non? Obviamente é un eixo vertebrador e, polo tanto, habría que buscar o mecanismo para que se circulara con liberdade e que se movan as mercadorías, as persoas, gratuitamente. Non é un problema entre Pontevedra e Vigo, senón será de toda a autoestrada. É a autoestrada máis antigua do país, levamos pagando a autoestrada desde cando eu era pequeniño, xa teño a miña edad, e seguimos pagando hasta 2048, que xa estarei morto en varias décadas. Isto é que non ten ni pele en cabeza. E respecto ao IBI, oiga, nos ganamos unha sentencia. Nos presentamos recursos. O sea, a Vigo, bueno, non iba a decir nada. Dígalo. Bueno, sí, non digo nada. Digo que decir que Vigo presente unha demanda me parece ben, pero nos presentamos hai 10 anos. Digo que vamos un pouco máis adiante en algunhas cousas. No, hai 10 anos ganamos unha sentencia para que nos pagara
ao IBI, a UDASA. E logo, de repente, veo un goberno, me dá igual cual, non sei quen foi, porque, además, tampouco sei, e yo subvencionaron igual que a ENCE, o nun 95%. Vale? Dices tú, como lle subvencionan o do IBI nun 95%, baixarán o peaxe, non, lo subían. Tú comprendes o tema. O sea, non ten ni pena cabeza. O sea, tiñan que haber pagado o IBI, porque están facendo un pingüe negocio do que pagamos todos os que pasamos por ali, pero non pagan IBI. Bueno, que le vamos a hacer? Pero porque o Estado decideu que non se pagara. Logo la vendió por 1.000 millóns e agora la quere comprar por 4.000. Isto é un auténtico desastre, ¿no? As contas a mí non me salen. Non me salen. Eu, cando sea maior, se non fora do BNG, se non fora nacionalista e todo o demais, e se fora empresario, me compraría a UDASA. Dionisio, a experiencia que teño, entendes, pero man, non se vai a dar o caso, porque eso é un pingüe negocio. Entón, nós temos que intentar recuperar a autoestrada, o Estado xa se beneficiou desas cousas, é un desastre. Dionisio Beotas le pregunta por lo que está haciendo usted para unirse a la cruzada para reivindicar la declaración de las Islas Cíes como patrimonio de la humanidad. Bueno, non creo que sea tampouco unha cruzada eso, non? Eso é unha... Bueno, algo que a mí me enxería de orgullo, obviamente. Eu sinto as Islas Cíes como sinto as Islas de Once, máis a de Cortegada, máis a de Tambo. Bueno, o sea, eu estou orgulloso do meu patrimonio e se eso significa que eu creo que sí, bueno, non o sei. Porque no turismo había moito que falar, se o turismo é masivo, se non é masivo, de que tipo de turismo, que tipo de cousas, e iso, bueno, hai un gran debate sobre eso. Pero, en todo caso, poñer en valor o noso patrimonio, sexa natural, sexa arquitectónico, sexa de outro tipo, ou inmaterial, a mí me parece espléndido, non? Por lo tanto, nós creo que firmamos todo o que tiñamos que firmar, aprobamos todo o que tiñamos que aprobar, e senón aprobaremoslo, pero con toda alegría, ademais, e orgullo, non? Non sei se esa é a pregunta, supoñeme que sí. Sí, no. Dolores Lemos le pregunta se já conoce o calendario para a construcción da nova Facultad de Bellas Artes en Pontevedra e a que outras titulaciones da Universidade de Vigo aspira usted para o campus de Pontevedra. Bueno, eu son unha persona moi modesta. Eu estuve co rector aí pouco tempo, bueno, onte, non entronte. Feliciteino por ganar as eleccións. Tamén é verdad que lle dixen que nos tiñamos unha relación co anterior grupo que traballaba no reitorado, no reitorado e no vicerreitorado, que a nosa idea é que a universidade é unha parte fundamental de Pontevedra e que queremos apoñala. Estamos orgullosos do campus de Pontevedra, que é pequeniño pero matón. Neste momento creo que é dos poucos campus que creceu en alumnos, nun momento de recesión en todas as facultades, que é que se está recompoñendo as titulacións, o cual é razonable, ¿no?, que se recompoñan as titulacións, porque habrá que buscar formación para as necesidades que teña a sociedade, a empresa, quen sea, ¿no? E non vale xa formar. Eu lle comentaba, eu salín de médico no ano 78 e acabei a carreira, podía exercer o día seguinte e non vira un enfermo diante, ni uno. Esa era a formación que tiñamos. Salín da carreira, un máis que vira fora medio cráneo en anatomía para 8 alumnos que tiñamos ali, que estábamos xogando con aquel cráneo. Foi o único que vin que fora dun libro. Bueno, eso non debe ser a formación. A formación debe ser unha formación absolutamente diferente, adaptada ás necesidades, con prácticas en empresas, nas administracións, onde sea. Por lo tanto, eu non lle pedín máis titulacións. Ofreceu el unha titulación máis. Non me dixo cal, pero dixo. Bueno, é un cantado. Dixo, nós queremos potenciar o que temos. Pontevedra está especializando na creatividade, temos unha cosa que se chama Campus Crea, estamos buscando ahora, de acordo coa Xunta, un espacio para que haxa unha especie de viveiro de empresas que vaya formando a xente que sale aí. Temos unhas titulacións estupendas que teñen que ver coa saúde, co medio ambiente, co tempo libre, coa comunicación, e son empresas creativas e, bueno, aspiramos e somos conscientes de que é imposible seguir aumentando as titulacións. Se van a cambiar algunhas titulacións por grados, bueno, e queremos estar aí. Pero non teño... non sei se había algo máis nesa pregunta. Yo creo que esta resposta... Ah, o de Belas Artes. Bueno, de Belas Artes falamos tamén, porque
en esa eu escoitei a ese novo grupo que falaba de que non era partidario del ladrillo e del cemento, dixen eu tampouco, pero nós temos un edificio aí de Belas Artes que era un cuartel de militar, que os alumnos están así un pouco mal, non está moi axeitado a todo eso, e eu non lle digo a usted que sea mañán, nin pasado, nin para o ano que ven, senón que, cando sea, habrá que pensar en fazer un novo edificio, cando a universidade teña cartos e todo o demais, pero nós non desbotamos construir un edificio. Bueno, logo lle preguntaron na roda de prensa, porque sale na prensa o día seguinte, e preguntaron por ese tema, e el dixo que sí, que había que tal, o que pasa que el tiña un proxecto para o ano 2040. Dixo, bueno, entón xa está todo explicado. Daqui ao 2040, eu espero que sea un pouco antes, no 2030 ou no 2025, que se poida facer algo. Agora estamos no 18, malo será. Para cerrar el acto interviene don Pablo Junceda, director general para el noroeste del grupo Sabadell, gracias al que se ha podido llevar a cabo esta tribuna de hoy. Don Pablo. José Luis, con permiso do alcalde, falaré en castelán, ainda que sexa de Viveiro, inglés, na Mariña, si é inglés así moi académico, non lle vou a entender tampouco, pero pode falar o que quere. Okay. Alcalde, querido José Luis, presidente del Foro Nueva Economía, señoras y señores, muy buenos días y muchísimas gracias por acompañarnos hoy. Aunque algunos de ustedes no lo sepan, el Grupo Sabadell lleva ya más de 90 años en Galicia y ya queda muy lejos aquel año 1922 en que abrimos nuestra primera oficina en esta querida tierra, con el firme compromiso de convertirnos en un gallego más y el mejor compañero para las familias y los proyectos de las empresas gallegas. Sin embargo, a partir de hoy verán ustedes, y espero que nos encontremos en más ocasiones, nos escucharán hablar ustedes también, de que tan solo cumplimos 5 años. ¿Y por qué vamos a hablar solo de 5? Porque hace ahora exactamente, por estas fechas, 5 años, el Grupo Sabadell decidió hacer una apuesta muy firme y muy decidida por Galicia, con la incorporación a su grupo del Banco Gallego y la puesta en marcha, con un magnífico equipo de gallegas y gallegos, de un nuevo proyecto, un bonito proyecto, que he tenido la grandísima y que tengo la grandísima suerte de liderar, que es el proyecto de Sabadell Gallego. Sabadell Gallego nació para Galicia y por Galicia, impulsado, como les digo, por un excepcional equipo humano de gallegas y gallegos que hoy trabajamos aquí por y para Galicia. La verdad es que han pasado estos 5 años, a mí me han pasado y a todo el equipo como un suspiro, 5 años en los que hemos trabajado con muchísima ilusión, mano a mano con todos ustedes, con la gente de esta tierra, y tratando de hacer siempre lo que dijimos que íbamos a hacer y tratar de cumplir aquello que nos comprometimos a cumplir. Que ningún proyecto viable, sea familiar, sea empresarial, se quedase sin financiación en momentos cuando llegamos muy, muy duros, y desde luego que ningún empresario, ningún trabajador sintiese que no tienen quien apoyarse. Apenas a muy pocos kilómetros de aquí, en la orilla de esta ría de Vigo, en Chapela, tienen ustedes un buen ejemplo de cómo hace las cosas Sabadell Gallego y cómo se compromete el Grupo Sabadell con Galicia. Cuando comenzó esta andadura, yo recuerdo que me reuní con el equipo y les dije en galego, porque les digo que yo soy de Viveiro, a mi equipo les dije: arrupemos a esta nosa querida terra, non podemos fallarles. 5 años después, creo, sinceramente, aunque esto lo tienen que decir ustedes, que hemos cumplido con nuestro compromiso y tengo que decirles que vamos a seguir muchos años más cumpliendo con este compromiso. Acabo ya, querido José Luis. Creo que no se me ocurre mejor manera que celebrar estos primeros años, 5 años de Sabadell Gallego, que colaborando con el Foro Nueva Economía aquí en Galicia, con quien compartimos el rigor, el trabajo serio y el compromiso por todo lo que emprendemos. Y siempre, como nos gusta hacer las cosas, sin estridencias y con responsabilidad. Muchísimas gracias a todos.